¿Sabía usted que un conductor cayó al fondo de un viaducto en Melón tras quedar suspendida la cabina de su camión sobre el vacío? ¿Sabía que casi 600 conductores ourensanos fueron multados en 2025 por no llevar el cinturón de seguridad? ¿Sabía que el cinto es el mecanismo que salva más vidas? ¿Sabía que el cinturón y el móvil juntos restan ya más puntos que los excesos de velocidad? Y por otra parte, ¿sabía que los ourensanos volvieron a arropar a la Virgen de Fátima en su procesión? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2596 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: más de 3.600 ourensanos, trabajadores públicos, ven su plaza en peligro. El Supremo les da derecho a indemnización, pero no a ocupar puestos de funcionario. Otra noticia que coincide con el primer tema del día responde al siguiente titular: fallece al caer al vacío desde su camión en un viaducto de la A52 en Melón. La víctima de Cualedro circulaba por Melón sin cinturón y sin ITV. Otra información señala que la Xunta apura la ampliación de los parques de Pereiro y San Cibrao. El diario también se hace eco de la pena de 6 años de cárcel para un ourensano que violó a su amiga mientras dormía. La foto de portada es para una de las devociones populares más seguidas de la ciudad, la procesión de la Virgen de Fátima, que ayer volvió a congregar a cientos, a miles de devotos. Para analizar este y otros asuntos, contamos hoy con el deán de la Catedral y responsable de Cáritas de Ourense, José Ángel Feijó Mirón. Benvido, José Ángel. Bo día. También contamos con el analista y exempresario Manuel Elías Pérez. Benvido, Manuel. Hola, ¿qué hay? Y por último contamos co presidente de la Asociación Llamadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. La carretera pintó de tragedia la madrugada. Fue a las 4:46 horas del miércoles en la A52 a su paso por Melón cuando el camión de Vicente quedó atravesado en la calzada con la cabina suspendida sobre el vacío. Entonces abrió la puerta y cayó al fondo del viaducto. Quizá por su sobrepeso no llevaba puesto el cinturón de seguridad, el mecanismo que salva más vidas en los accidentes de tráfico, ya que reduce el riesgo de mortalidad a la mitad. El año pasado, 578 conductores ourensanos fueron multados por este motivo, el tercer apartado con más sancionados por detrás de la velocidad y el alcohol y por delante de las drogas y el teléfono móvil. Según la Guardia Civil, constituye un mal hábito no llevar el cinto de seguridad, constituye un mal hábito de conductores que también tienen interiorizada esta mala praxis en vías urbanas. Otra grave imprudencia es utilizar el móvil al volante. Escribir un mensaje a 120 por hora implica que puedes recorrer más de medio kilómetro distraído. Una vieja mala praxis, no llevar cinturón de seguridad, y una nueva mala praxis, conducir mientras se utiliza el teléfono móvil, que juntas restan ya más puntos que los excesos de velocidad. La verdad es que es algo tan obvio el tema del cinturón de seguridad que ahora ya prácticamente todos los coches nuevos te empiezan a pitar, pita, hasta que te lo pones, ¿no? Entonces quizá esto es una de esas praxis que a lo mejor los más mayores todavía hemos podido conducir alguna vez sin cinturón, pero a estas alturas parece hoy algo como muy obvio, ¿no? Que hay que ponerse el cinturón. Sí es verdad que a veces en pequeños traslados dentro de la ciudad, pues a veces lo obviamos, ¿no? Pero yo creo que en este caso
no sé, tiene algún tipo de despiste, porque tampoco es un lugar donde habitualmente haya accidentes, ¿no? Entonces, sí me parece más preocupante el tema del móvil, ¿no? Yo creo que el cinturón es algo obvio que todos sabemos y que cuando no lo ponemos sabemos que no lo ponemos, ¿no? En cambio, el teléfono móvil se ha convertido ya en algo habitual, ¿no? Incluso utilizamos muchas veces el teléfono móvil en vez del navegador del coche, ¿no? Y continuamente nos están llegando y es muy fácil ver, sobre todo en la ciudad también es verdad, ¿no? Es decir, ver a gente parada en los semáforos dentro del coche aprovechando para mandar un mensaje, leer un WhatsApp o hacer una última llamada. Luego también es verdad que con el tema de manos libres, pues eso se ha facilitado y se puede atender el teléfono. Y sí es cierto, bueno, pues que es un instrumento de despiste, ¿no? Entonces quizá lo del teléfono móvil yo no sé cómo habrá que gestionarlo. Y por otro lado, es decir, por un lado, utilizar el teléfono móvil despista mucho, pero es que también es cierto que ahora mismo casi todos los automóviles tienen una cantidad de tecnología, ¿no? En ese panel de control que llevan entre navegadores, mapas, posiciones. Es decir, que ya no sé qué despista más, ¿no? No sé si tanta tecnología como nos ponen en el navegador, en la pantalla que llevan ahora todos los automóviles, si habría que reducir un poco eso a algo mucho más básico. Pero bueno, eso ya es una cuestión difícil de solucionar, no sé. Manuel Elías. Hombre, coincido. Yo ya no. Es que eso vuelve a uno loco, ¿no? Es mejor conducir un avión que conducir ya un coche, porque el avión sí tiene allí un sitio tal, pero tiene una cosa que se llama el rumbo de colisión, que tú lo pones el automático y va. Y es muy raro que aparezca uno enfrente. Pero sí, es raro. Pero ahora no hay duda de que eso todo distrae. Seas joven, seas un poco mayor, eso distrae todo. El móvil te distrae. Digas lo que digas, tú puedes ir hablando con el móvil, pero de repente el del otro lado te suelta una píldora y te cabreas y tal. Todo eso a 120 por hora. Algunos van a 200, algunos. Quiero decirse que, hombre, acabo de decir algo, Ángel, que tiene razón. A lo mejor no hace falta tanta tecnología, hace falta para una serie de cosas, pero eso es volverse loco. Al final el valor del coche, todos sabéis que está en el motor. La tecnología del coche no vayas a creerte que es lo más caro. Lo más caro es el motor. Dentro de lo que vale hoy un coche, pues depende del tipo de motor, depende del tipo de caballaje que tiene ese motor, es lo que encarece más un coche. Entonces, claro, tú dices, bueno, ¿y esto por qué? Y todo es debido a la prisa, hay prisa en todo. Todo está creado, todo lo instantáneo, tiene que ser. ¿Por qué tienes que estar ahí? ¿Cuántos nos ha pasado estar detrás de una persona y está dándole allí al móvil mientras conduce? Pero es que es normal. Personas que cruzan con el móvil. A mí me pasó ayer, una chica andando en el móvil y estaba verde el coso. Si llego a ir a una velocidad como van algunos, fue en Curros Enrique. Es que se la lleva por delante. Alguno que venga por ahí medio lanzado. Quiero decir que ¿qué hay que hacer? Las cosas avanzan, yo no soy anti-avance, pero a lo mejor, y ya lo del cinturón, pues mira, perdona, pero esto se ha constituido en un acto reflejo. Para mí es un acto reflejo. Me subo al coche, pum. Y me costó, porque yo soy de los que al principio no lo había. Y llevabas a las personas atrás sin cinturón y sin nada. Y los hijos allí tumbados atrás en el coche. No había cinturón en los primeros años de tal. No. Claro, las velocidades eran más pequeñas. También hay que reconocerlo, pero las carreteras eran terribles, ¿eh? Las carreteras eran terribles. Con lo cual, este hombre, pues mira. Manuel Elías. Manuel Herminio, ¿por qué se va a ir? Vamos a ver, eu creo que nesto coincidimos todos. Hai un exceso de tecnoloxía e un exceso de velocidade ou de prontitud nunha sociedade que parece que todo ten que ser inmediato. Temos que atender todo o segundo. E claro, nas sociedades como a nosa, pois os avances técnicos van por diante, digamos, da racionalidade, por así decirlo. Primeiro se pone un avance técnico e depois aparece o que son as infraccións ou os delitos e depois buscase unha solución, non? Coincido en que tanta tecnoloxía nun vehículo a veces non é necesaria.
porque te distrae e porque tens que memorizar un montón de cosas e que depois andas con 1000 historias, levas o teléfono ao lado, que o sea, que non pode ser. No caso do camioneiro que iba sin cinturón, parece ser, bueno, os camións articulados, que a maioría dos que se levan hoxe, os articulados, o sea, que se chama unha gabarra e unha cabeza tractora, suelen facer o que se chama a tixeira, que a veces cualquera cousa ou giro máis impresionante que pode haber por un defecto na calzada, cruzase deso e te leva, porque eso non ten explicación que se fora a meter ao monte, o sea, por encima do puente, senón que fixo a tixeira porque ao mellor colleu algún tipo de sustancia na carretera ou de sustancia de gasoil ou de cualquiera cosa, ou fixo un giro moi brusco e se marchou, non? Pero sí coincido neso perfectamente. Vivimos nunha sociedade a demasiada velocidade. Eu a veces hasta me poño a pensar, digo, bueno, vamos a ver, queremos que veñan o sabe que nun minuto... A donde vamos a parar? O sea, hai que racionalizar un pouco, pensar un pouco. E o mellor, na maioría dos coches, hoxe veñen excesivamente tecnificados. Tan tecnificados que antes con un alicate e un destornillador salías da carretera e que agora, para cambiar o neumático, tes que chamar a grúa que che o leve. O sea, que tan tecnificados que, bueno, tan tecnificados que as baterías te deixan tirado sin avisarte. No, é como se jorou o te deixan tirado. O sea que, bueno, eu creo que tanta tecnoloxía a veces un pouco, parece que tanta oferta de que non fagas isto, non subas o asiento, non te movas, que che vamos facer todo. Recórdame a película de Charles Chaplin, aquela de Tiempos Modernos, cando había unha máquina que o afeitaba, que lle daba de comer, e a máquina puxose tola, pegoulle un zapatazo e mandou de patas para arriba, non? E pareceme que é un pouco que está pasando. Tanta tecnoloxía a veces parece que nos fai un pouco tontos. Que deixaría aí, José Ángel, vamos moi rápido. Vamos. Tío notas. Sí. No, neso da tecnoloxía é certo, é dicir, é verdad que a tecnoloxía é unha ventaxa porque facilízanos moitas cousas na vida, non? Pero sí é certo que ás veces, bueno, pues parece que a tecnoloxía pode sobre nós. Eu penso que todos temos unha experiencia, os que non somos nativos digitais e que empezamos co ordenador ao mellor máis tarde, chegou un momento que tú escribías un texto, estabas facendo algo, e de repente para guardalo, para correxilo, para non sei que historia, o ordenador dicíaxe que o tiñas que facer dunha maneira, e tú empeñabaste en facelo de outra, non había maneira, que mande a máquina, e se queres falo así e xa está. Cos coches está pasando un pouco mesmo, de repente tú para acender determinado vehículo ou faz como il che di ou non che acende o vehículo e tan bo día. É dicir, este tipo de cousas é normal. Despois xa por outro lado, enlazando co segundo tema do que falabas, da procesión de Fátima, a min faime gracia que vivimos nese mundo super tecnolóxico, pero onte na procesión de Fátima o que funcionaba eran os transistores a pilas todavía. Non? É dicir, donde a xente iba seguindo o rosario e iba na procesión, pois, cas candeas e co transistor a pilas que era por onde se escoitaba, non? Entón, é unha cousa bastante chamativa, non? Entón, é certo, digo, que a tecnoloxía facilítanos a vida en moitas cousas, si nos fai un pouco torpes, como dicía Manuel, non? E despois xa eu penso que hai cousas en que non nos facilita a vida. En concreto, eu son un dos que nos vehículos creo que lle sobra tecnoloxía, porque hoxe, pois o que decimos, para cambiar unha roda, para calquer cousa, é unha pregunta que lle fago ás veces aos rapaces novos, cando compran un coche ou ao cabo dun tempo, digo, abriches o capó? A maioría non abriron o capó, nin saben o que hai ali. Cando antes, bueno, pois abrías o capó, sabías onde estaba a batería, o aceite, mirabas, isto, outro, non? Non é que teñamos que ser mecánicos, non? Pero sí é certo que hoxe calquer fallo tecnolóxico podenos deixar tirado e podenos crear un gran problema, non? No tráfico. Entonces, eu creo que aí hai que buscar un xusto medio, non? Manuel, o día do apagón... Sí, iba a dicirlo eu, así que xa está dito. O transistor. E a procesión... Eso, o transistor a pilas. O transistor... Bueno, volve a... Eu tiña un metido alá non sei onde, dixen, coño, eu creo que teño un... Cando se apagou aquelo, eu creo que teño un transistor. Anduve en botón, encontrei o transistor. E tiña unhas piliñas, puxenlle as pilas. E informeime con eso. Ya vela. Sí. Non tiña un candil. Ese día eu non teño candil, tiña os, pero esos candiles sabe Dios onde están.
pero tiña unha vela, puxen a vela, o transistor, e así estuve hasta que veu a Bueno, luz. iso lévanos a unha reflexión tamén de que a veces con moito menos podes vivir e podes estar completamente racional e ser completamente consciente da situación, non? Porque hai a veces tantas cousas parece que nos fan tontos e que estamos creando non devoción a unha cuestión, sino estamos a devoción á máquina, que mo dixo a máquina. Sí, sí, sí. Pero a máquina alguén lle mete os datos. E alguén influencia de metelos dunha maneira ou doutra, ou cunha tendencia ou con outra. E esta onde nos pode levar no futuro? Está nos levando neste momento, por moitos fenómenos sociales que existen, está nos levando a que a veces damoslle valor a iso que nos dixo e non racionalizamos de que iso pode estar mal, ou de que non é o máis correcto ou o máis oportuno. O sea, baixo o meu punto de vista, tanta tecnoloxía a veces pode levar a unha sociedade que está un tanto idiotizada. Sí, no, o problema da tecnoloxía, hoxe vemos, por exemplo, ese viaxe de Trump á China. O problema central xa non é a enerxía nuclear, é a inteligencia artificial. Claro. É dicir, xa é unha cuestión que a nivel mundial é realmente a que é a fundamental, non? Porque, é dicir, realmente hoxe a disputa entre esas dúas grandes potencias está no poderío da inteligencia artificial e na influencia da inteligencia artificial na vida cotidiana, non? E iso, bueno, vémolo en cousas ás veces moi sinxelas. Isto que di Manuel de que nos fai tontos, bueno, solo hai que ver a hora de escribir. O corrector ortográfico, o corrector xa che fai todo, non? Hoxe, sinto polos periodistas que vades a acabar de capa caída, porque dalle a inteligencia artificial, metelle unhos datos e escribe o artigo. Isto funciona así, non? Entonces, digamos, todo o que é esa capacidade humana e esa inteligencia que é natural, que nos fai, bueno, crear as cousas cunha certa beleza, cunha certa de outra maneira, eso, pouco a pouco, a inteligencia artificial está acabando e está cambiando as relacións. Está cambiando a maneira de aprender, está cambiando as relacións xeopolíticas a nivel internacional. Este é o problema da técnica. É unha cousa boa? Por suposto que sí, pero que hai que utilizar con certa ética e con certa medida. Eso da inteligencia artificial é un novo mundo, é unha nova... Pero é tecnoloxía. Eu teño unhas discusións co chat GPT que te parcelaría. É que me fai gracia discutir co chat GPT. E digo, e levo a contraria, el veña a marrear, porque moitas veces fago por facelo, vale? Non é que teña nada. É por ver concho, hasta medio se me cabrea. Quero dicir que a inteligencia artificial, a dónde vamos con todo isto? Porque vai a dominar, vai a facer, o demo. Pero bueno, xa digo, a vida, a terra, o mundo, evolucionou, fixo cousas, e isto tendrá que chegar un momento algo. Os periodistas non teñen problema, home. Os periodistas, e os abogados. Oxe, eu xa vin con inteligencia artificial, con un abogado amigo meu, que xa fai casi todo con inteligencia artificial. Ponlle isto, ponlle aquelo, pum, pum, ras. E xa saliu alguén dicindo si seríamos capaces de admitir sentencias con inteligencia artificial. Hai pouco saliron... Bueno, perdona, Manuel. Non. A min dá má sensación, e recollo un pouco unha cita de Castelao, porque estamos nun mundo que camiña a ser un mundo monocolor. De que haya diversidade de culturas, camíase cara a unha homoxenización. E dicir, bueno, que os cascas ladran igual en todas as partes do mundo, non? E parece, isto que pode parecer unha exageración, unha tontería, vai nos levar a que unha serie de señores que controlan ese mundo artificial nos digan casi o que temos que facer, o que temos que pensar, como temos que pensar e por onde temos que tirar. E iso vai acabar con ese mundo multicultural diferente e de moitas formas distintas de pensar, e creo que vai ser un elemento incluso en algúns aspectos empobrecedor, porque vai acabar un pouco ca policromía que existe en todo o mundo, non? Policromía cultural, en fin, lingüística, etcétera, etcétera. E aparte de eso,
é que nos vai levar a unha situación de que, o mellor, moi poucos que están alá arriba controlan a todos os demais. Indirectamente, porque incluso ahora vexo que na prensa os periodistas empezades a poñer unha foto e dicedes, no, sin inteligencia artificial, sin IA, ou con IA, porque non sabemos xa distinguir a realidade da ficción. Outro día o que che quería decir, creo que é o primeiro informe de Funca sobre a incidencia, o efecto da inteligencia artificial no emprego en España. Exactamente. Decía que iba a crear 1,5 millón de postos de traballo, pero iba a destruir 3,5. En total, perdíanse 2 millóns de postos de traballo netos. Destruía máis que creaba, ¿no? Pero bueno, cambiando un pouco de tema, a devoción pola tecnoloxía, a devoción pola inteligencia artificial, pero a devoción por Fátima aínda resiste, aínda compite, non? Sí, en Ourense a Virxen de Fátima é algo absolutamente popular e que enche as calles, non? Vai xente de todo tipo destas tradicións que siguen moi vixentes, non? E tamén que moitísima xente xove, non? Eso que dicimos que ás veces nas igrexas hai xente maior e tal, pero na procesión de Fátima é fácil ver xente de todas as edades, desde nenos pequenos, familias, a xente máis maior quizá lle costa máis, porque, bueno, xa non se poden andar moitos diles na procesión, pero sí é un fenómeno realmente chamativo, pero, bueno, pos crentes é a atracción que ten a nosa nai, non? Para a nosa devoción a Fátima, aparte de que temos aí Fátima en Portugal, moi preto de nós, non? E moita xente acudiu e tal, pois é como algo que está no corazón, non? É a devoción a nosa nai a Virxen, e iso, bueno, pois sempre é unha cousa que enternece, que fai moi sensible o corazón das persoas, non? Entón, realmente é moi chamativo. Onte tratei de participar, digamos, en mitad de toda a xente, e é realmente espectacular ir en mitad da xente, bueno, rozaste con un, con outro, cantan, rezan, ao mesmo tempo contan unha anécdota, outro chora, é realmente moi emotivo e moi chamativo, non? Manuel Elías, ti viviches xa, porque ti eres nativo do Couto, da Avenida de Portugal, e viviches como medrou esta devoción, non? Sí, claro. Desde sempre, desde neno, vivín eso da Virxen de Fátima, non? O que xa eu contaba aquí, vin como empezou a facerse o santuario da Virxen de Fátima, que hoxe aí está. Bueno, naquel momento éramos menos ciudadanos en todo o barrio. Eu vivía no 19 da Avenida de Portugal, que xa digo, pertenecíamos a Santa Eufemia, sí. A Santa Eufemia do Centro naquel momento, non? Hasta que se fixo a parroquia aquela. E esta devoción, pois, ha sido, claro, evidentemente, impresiona que, despois de tantos anos, aí está a xente así, que cada un coa súa fe, coas súas cousas, e, bueno, que che quere dicir? Eu, de rapaz, tamén me levaba a miña nai ou o meu pai, o mellor o meu pai non podía, que tiña que traballar e tal, pero con ela moito, fun a varias, durante anos, de rapaz. Despois xa marchei, xa non deixei de ser home do Couto, marchei polo mundo e ala, a pelearme cos israelitas por ala. Sí, digo dos israelitas porque eu teño unha trayectoria nos meus anos de navegación moi curiosa. Todos, e dígoche de verdad, todos os conflictos que houbo, eu estaba ali. Non me digas por qué. Non me digas por qué. Na Guerra dos 6 días, por ali andaba eu con un barco. Cando foi a Revolución dos Claveles, tocoume chegar a Lisboa con un barco, quedamos ali fora, que era o 25 de xulio, ali tamén estuve. Cando a guerra, cando foi que morreu Franco e veu o do Sáhara, curiosamente, eu estaba en Fosbugra, que era un cargadeiro de fosfatos, que estaba no Ayún, e vin como, bueno, eu transmitía, eu recordo que fomos a arreglar papeles á ciudad, porque aquilo quedaba fora, me entendes? O cargadeiro estaba, e fomos ao Ayún a facer o capitán os papeles,
e tuvémonos que vir porque nos dixeron que evidentemente había peligro porque viñan os marroquíes avanzando por tal. Total, é que, xa che digo, é unha cousa curiosísima, e cando morreu Franco colleume en Argelia, en un barco vasco, indo por encima, quero dicir, dunha compañía vasca, e tuveronnos ali 15 días detiñidos. Por si éramos subversivos. Estou alucinado como nos levou da procesión de Fátima a unha procesión de conflitos polo mundo. O sea, é unha historia... Non me extraña que rifes ca inteligencia artificial. No, digo che de verdad, o da Virgen de Fátima é unha cousa moi achegada, pero a toda a ciudad. Naceu ali, no Couto, evidentemente, aquelo iba todos... E aí tes, pasaron anos e anos e anos, e mira, e generacións. Manuel. Bueno, vamos a ver, eu vendo este mundo tan trepitante, para mí parece moi trepitante, vai a moita velocidade, a demasiada velocidade. E recollendo as palabras do de anteriores de que a xuventud se acerca á religión, ou en estes tipos de tradicións populares, eu creo que empeza a haber unha tendencia de que moita xente neste mundo tan trepitante, tan agobiante a veces, non? Que pode ser un camiño para a religión nestes momentos do que hai, bueno, bastante crisis, non? De que empeza a ver o punto da tradición, o punto da religión como un elemento de reflexión, non como un elemento de creencia en sí mismo, sino como un elemento de reflexión, digamos, para un pouco tranquilizarse e racionalizarse ante a situación que temos no mundo presente. A mí pareceme que ese é un das figuras que van aparecendo neste momento, porque todo o mundo se cansa, todo o mundo chega un momento que te agobia, e a sociedade esta nosa, por moitas ventaxas que ten e moitas cousas que ten, é unha sociedade en sí mismo agobiante, porque camiña cara a dous puntos. Unha, cara a inmediatez, e non paramos nunca que a inmediatez, seguimos cuantos segundos. E por outro lado, cara tamén a unha situación de desprecio do que é experiencia, do que é racionalidade. O sea, parece que ahora, como nos vestimos con chándal todos, queremos ser xovenciños e non queremos entender que os maiores, a xente maior, tamén aporta unha racionalidade e unha experiencia moi importante que nunha sociedade como esta moderna parece que se desprecia. Sí, eu creo que é un momento de... Se o miras desde ese punto de vista, Herminio, que tal, é un momento de paz. Tanta xente na calle, nas súas ideas, na súa vida, é como un momento de paz. Quero dicirse, hoxe que se xuntan 4 tontos e arman un follón, non son máis que... Aí hai miles de persoas metidas no seu mundo, na súa reflexión, e ten razón, cada un ao mellor conta a súa historia, os seus problemas. Claro, reflexiona, pensa. E reflexiona, e bueno, acaba a noite, vaise para casa, e xuxamente vai tranquilo. Sí, a religiosidade afecta moito do que tú dices, evidentemente, de vivir un pouco o mundo interior con un pouco de sosiego, non? E de encontrarlle un sentido a todo isto que faemos. Un pouco na línea do que tú decías, imos a tanta presa que non nos... Eso que se di no lenguaxe normal, pararse a pensar. Non nos paramos a pensar. A religiosidade ten moito que ver con ese pararse un pouco, con ese... un pouco o silencio que é tan importante na religiosidade, non? Cousa que parece que non é habitual, e despois xa dalle un sentido á nosa vida, non? Porque andamos a correr, e en total a veces non nos paramos a pensar para que o faemos, non? E a religiosidade ten moito deso. Había un filósofo, Xavier Zubiri, que en vez de que, aparte do término religión, utilizaba o término religación. A religión é unha religación, un religarse co sentido da nosa existencia con Deus, non? Entonces, bueno, evidentemente a religiosidade ten moito deso. E no caso de Fátima, pois é o que vos decía, é a figura dunha nai, non? Ir, por exemplo, bueno, tú vivícholo o mellor seguramente con Don Xosé algunha vez ali no Couto, o acto das nais, cando levaban as flores por os fillos e tal, era algo realmente impresionante.
ver a iglesia de Fátima toda chea, don José, que era un home moi inteligente, ao mesmo tempo que con moita sorna, decía, hai que levantar as flores e tal, e vías toda a iglesia, vías un manto de flores, non? E despois dicía, había que levar, como era, blancos polos fillos vivos e roxos polos mortos. Entonces, aquilo era unha cousa que acudía a todo o mundo, e sigue sendo así, non? Pero, bueno, é unha maneira de pararse, darlle sentido á nosa vida e de anclarnos naquelas cousas que realmente son importantes na nosa existencia, non? Fixadevos que, por exemplo, sexas creente ou non creente, non? O Papa é unha das poucas voces públicas que realmente fala de paz, de darvos a man, de non vos metades en liorda, e a cantidade de críticas que ten, precisamente por falar de vivir en paz. E están mallando nel cantidad de veces, cantidad de xente. Neste momento máis que outras veces, porque temos na presidencia do mundo un señor que quere ser rei do mundo, que pensa que é un ególatra, un narcisista total, unha cosa para que temos moito, temos aí un outro na China, outro en Israel, outro en Irán, outro que vive nunha situación que se xuntaron todos ao mesmo tempo, non? Vive nunha situación aí no, o Papa métense con el. Curioso. De todas maneiras, hai unha cuestión que sí me chama a atención. Aquí na provincia de Ourense, que volvendo ao tema local, non? Hai unha serie de creencias ou de tradicións que se manteñen no tempo. Vos mirades o tema dos milagros, por exemplo, os milagros. Sí. Xente que eu teño o avó de miña muller dicía que el non quería prácticamente nada, pero as festas aos santiños non lle faltaba ningún. Os santiños era porque e eu dicía a veces, bueno, porque vea como un intermediario, como unha persona que fala, que reflexiona sobre, incluso reflexiona sobre sí mismo, non? Que é o que lle falta a esta sociedade, reflexionar sobre nós mismos. Porque parece que nos queren dar todo feito á súa maneira, de que non fai, de que non embotella nun sitio, e que eso nos vai robando a personalidade ou nos la vai reconducindo e non nos deixa un pouco ser máis auténticos, non? Ese é o que vexo nesta sociedade, que a min un pouco aterrorízame, porque en apenas de uns anos todo é antigo, eu manteño unha teoría de que non todo moderno é positivo. Non todo moderno é positivo, aí ten cosas boas e ten cosas que non valen para nada. Sin embargo, esas cosas que se reflexionan, que se pensan, teñen máis duración, non? Pois lamentablemente con estas verbas, non porque as verbas están mal, que están moi ben, senón porque xa nos vamos de tempo, temos que pechar o en portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia e no mundo, na web de la región.es. Agardolles e aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.